Moi boas, estou en a Illa de Arousa, primeira vez que estou por aquí, así que non sei que me vou atopar na carreira, polo que me dixeron é unha carreira bastante chula. Vou participar no sexto carreirón 10K, un percorrido de 2 voltas ata completar a distancia de 10,6 km, creo que están anunciados. O obxectivo non sei cal vai ser, xa que veño de participar onte na nocturna de Noia, que lle apretei ben. Non tedes vídeo porque como era nocturna pois non gravei. Tiña que haber gravado porque creo que se iba a ver bastante, pero bueno, ahora xe vai alá. Así que hoxe correremos por sensacións e a ver que sae. De momento síntome ben, a ver cando empeza a quentar, pero xa veremos. Queda 1 hora para a carreira, así que vamos a acabar de prepararnos e xa puñanos a aquecer un pouco para ir espertando as pernas. 10, Seguimos primeira volta, son 5.300 máis ou menos, 5.400 a 3.44.
Pois ata aquí o que foi o carreirón 10K. Faltoume por gravar o último quilómetro, como xa vistes, pero a GoPro non quixo traballar e volveu a fallar. O agora sí que sei que foi culpa da cámara, porque lle din a gravar e tiño a grabación de 1 segundo e a cámara apagouse. Despois xa non estaba sincronizado cando iba dando o botón, e como non estaba mirando para a cámara que ia apretando a tope, pois non me din de conta do fallo. Victoria para Pablo Otero con 35 minutos e 24 segundos e Olaia Saborido en 47 minutos e 32 segundos. En canto ao meu resultado, acabei cuarto da categoría, un tempo de 39 minutos e 55 segundos, a un ritmo de 3,44 km. Os obxectivos máis que cumpridos, xa que non contaba para nada con acabar tan arriba despois de correr o día anterior, de feito unhas horas antes, que foi pola noite en Noia. As sensacións foron moi boas, aínda que o primeiro quilómetro aínda non sabía se apretar ou ir con un compañeiro de carreiras que tamén estaba correndo, pero como me fun atopando ben, pois decidín apretar e remontar postos continuamente. No paso da primeira volta ia no posto sétimo e fixen un tempo de 19,55. O último quilómetro que non gravei, cando restaban uns 400 metros máis ou menos, pois escoitei que ia cuarto e nese momento intentei apretar, pero xa non había distancia para gañar ese posto, pero de sabelo antes igual ata podía pelexalo, aínda que despois o perdera no sprint, pero creo que podía chegar ata onde estaba o terceiro. Ao final quedeime a 4 segundos do podio xeral. Mágoa que nesta carreira os premios son acumulativos e os 3 primeiros pois tamén eran da miña categoría, así que ao final non houbo podio de ninguna maneira. O percorrido, pese a ser 2 voltas, é moi entretido e chulo polas vistas que hai. Tamén é rápido e duro, onde tras pasar pola pasarela de madeira ven a subida máis dura duns 600 metros sobre o quilómetro 2,3 na primeira volta e no quilómetro 7,6 na segunda volta. Hai outra subida máis curta duns 300 metros para chegar ao campo de fútbol sobre o quilómetro 3,3 na primeira volta e no quilómetro 8,7 na segunda. O resto do percorrido, aínda que hai algunha subida máis, son máis curtas e todo máis fácil de correr. A distancia polo reloxo foi de 10,7 km. O prezo por participar ia por tramos de tempo, sendo o primeiro tramo de 10 euros e o segundo tramo de 12 euros. Os puntos positivos, pois boa información da carreira, localización e entorno moi chulo, casi todo o tempo con vistas do mar, zona para aparcar, servizo de guardarroupas, voluntarios nos cruces, avitullamento intermedio con auga, o avitullamento final con auga e froita, duchas en 2 puntos distintos a uns 750 metros e o outro a 1 km dende o punto de meta, e agasallo desta bolsa e máis desta camiseta. Os puntos a mellorar, pois como dixen, os premios que son acumulativos, hai que cambiar iso. E algo pasou cos horarios das carreiras dos cativos, que se adiantou. Fun cun amigo e cando chegamos xusto a hora da carreira do que corría o seu fillo, pois xa correra. Non sei que pasou aí, pero adiantouse a hora e non podíamos velo correr. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras.